Son Ana Moreiras, son de Burela, na costa de Lugo, pero levo 20 anos traballando na docencia en tecnoloxía no Barbanza. Estou agora mesmo no Instituto A Cachada, en Boiro. Son Vanessa Castro, de Furale Fale. Vivo en Monfero, que é o lugar dentro que traballo. O meu ecosistema ou ámbito de traballo é a aceptación cultural e a arte. Hola, soy Laura Tavares, nací en León y después de estar para aquí y para allá, actualmente vivo en Lugo. Soy investigadora cultural, artista visual y memera. He comisariado exposiciones, impartido talleres, dado charlas y realizado proyectos artísticos, entre otras cosas. Me interesa mucho pensar el presente e imaginar el futuro desde los afectos, el humor y, por supuesto, desde Internet. Hola, eu son Sonia Méndez, son directora, actriz, realizadora, guionista e tamén son a directora do Festival de Contidos Digitais Carballo Interplay. Hola, son Lourdes Pérez, son de Santiago de Compostela e son diseñadora de videoxogos. Que quere dicir isto? O meu traballo consiste en definir regras, mecánicas, obxectivos e niveis dos xogos para despois poñelos en común con programadoras e artistas e transformalos no que coñecemos como videoxogos. Un referente na intersección de creación, comunicación, redes e feminismo, María Bontouceda, que é escritora freelance e crítica de arte. É un referente Luz Veloso, compañeira, profesora, unha muller cunha enerxía increíble que traballa cada día para sacar a flote o talento de rapaces e rapazas e que cada día agora tamén comparte o seu talento con nós a través da ilustración. Unha muller que para min sexa referente, non tocante tanto no mundo da tecnoloxía, non, e internet, porque nin sequera existía internet e pouca tecnoloxía había tamén. Foi a primeira muller directora de cinema de historia. O seu nome é Alice Guy. A min gústame moito sempre que teño ocasión pois nomeala e lembrala, xa que foi pois casi eliminada dos libros de historia do cinema. Sin embargo, foi a muller directora, a primeira, e tamén director que falou do cinema e da imaxe como unha maneira de poder narrar e contar historias, así que foi unha pioneira. Para min é moi importante falar dela. Despois, entre o mundo da tecnoloxía, internet, novos medios, etc. Eu, por exemplo, son moi seguidora de Isa Calderón e Lucía Lindmeyer, que fan o podcast de Deforme Semanal, Ideal Total, tamén o Deforme Semanal. Despois tamén sigo moito a Percebe Segrelos, a Liben Postureo, a moitas cómicas, a Penny Jay, e tamén sigo moitas ilustradoras que traballan no mundo de internet porque traballan a través dos Instagram ou das stories, etc., como Rocío Kilawaman, ou como Monstro Spaghetti, ou Flavita Banana. Una mujer que considero que es referente en esta intersección de comunicación, redes y feminismo es Alerta Machirulos. Alerta Machirulos es y ha sido durante estos últimos años una cuenta de Instagram que ha denunciado incansablemente comentarios y comportamientos machistas que se dan en las redes sociales. Ella sube pantallazos de sus conversaciones que mantiene ella o sus seguidoras con hombres cis y en las que podemos ver faltas de respeto y salidas de tono continuadas. Lo que ella hace es no solo subirlas y exponerlas, que ya es mucho, sino que se detiene en cada comentario señalando de forma humorística y pedagógica qué tipo de discriminación o abuso está teniendo lugar. Unha muller referente na intersección entre tecnoloxía, redes e feminismo? Encantaríame falarvos de varias, porque por sorte temos varios referentes a nivel internacional, pero vos vou falar de dúas en concreto no ámbito estatal. A primeira é Tatiana Delgado, que é unha diseñadora con moitos anos de experiencia e con xogos moi diferentes, como pode ser Red Matter, que é un xogo de realidade virtual, ou o mesmo Call of the Sea, que é o último xogo que publicou co seu estudio fundado por ela, que é un xogo narrativo cunha protagonista feminina. Ten charlas moi interesantes e podedes ver algunhas delas en YouTube nos que explican máis sobre a creación de videoxogos. O segundo referente do que me gustaría falar é Valeria Castro, que é a presidenta do DEF, que é a Asociación de Creación de Videoxogos Española.
Ela, despois de traballar como deseñadora en diferentes sitios no mundo, decidiu montar a súa propia empresa de xogos moi coloridos e positivos que elas mesmas denominan como kawaii. Ten moita presencia nas redes, ten o seu canle de Twitter e tamén ten un canle en Twitch. Unha estrategia comunicativa apoderadora para min é aquela que teña que ver sempre co mundo da imaxe, de poder comunicar os teus discursos de maneira clara a través de imaxes mezcladas con sons, con texto, pero tamén con gráficas, con ilustración, etc. Non creo que haxa unha soa, creo que vos podedes buscar a vosa propia. E a mí, por exemplo, interésame moito esas estrategias comunicativas que empregan os diferentes medios, non? E que os mezclan. Entón, para min, que tamén veño do mundo da imaxe e do audiovisual, para min, obviamente, as historias, contar historias a través de calquera medio que teña que ver co audiovisual é unha estrategia comunicativa que pode ser apoderadora. Unha ferramenta imprescindible, é unha obviedade, pero unha ferramenta imprescindible é a rede. Unha ferramenta imprescindible tamén para mí son as redes sociais, en concreto creo que o Instagram, as stories son un bo medio moi directo para xerar discursos, os memes e tamén os podcasts creo que é unha boa ferramenta para isto, pero en xeral todas aquelas posibilidades que nos brindan as novas tecnoloxías, entendo que tamén TikTok, todas estas redes, non? Que xeran a súa vez outras redes, para min poden ser ferramentas imprescindibles. No meu caso son ferramentas imprescindibles e sobre todo no meu caso é ferramenta imprescindible a imaxe audiovisual. Así que onde todo isto se mezcla, non? Que esas redes que vos usades continuamente, aí podedes xerar discursos. Unha estrategia de comunicación empoderadora, o consultorio sentimental de Mistiquiña. María Bontouceda, cando ela quere, abre un consultorio sentimental a través do seu Facebook ou das redes sociais, no que ela di, vale, vai haber consultorio de Mistiquiña, así que as primeiras 5 ou 6 ou as que ela quere preguntas son as que vou responder. É un espacio totalmente libre, feminista, no que as respostas que ela dá valen para calquera, porque son sempre directas e moi boas. Como ferramentas indispensables, eu diría que todas as que nos ofrece Internet, todas as posibilidades, xa sexan streamings, podcast, YouTube, todas. E sempre usando unha linguaxe inclusiva. Ás veces temos que referirnos a un grupo de persoas, entón eu recomendo sempre tratar de evitar unha palabra masculina e elixir para eso unha feminina. Así podemos referirnos ás persoas e de aí todo en feminino, sempre. A novela gráfica é un medio de comunicación alucinante e unha estrategia de empoderamento única. Gracias ás redes sociais, puidemos coñecer a moitas ilustradoras as que antes non sería difícil chegar a través da banda deseñada convencional. Sarela Lorenzo, Dara Dir, que é Aldara Prado, Xulia Pisón, Xulia Vicente, Avi Castillo, Iria Ribadomar. Pola súa parte, a edición de imaxe digital abriu as portas a un mundo novo, o da novela gráfica. Eu dibuixo desde pequena, acuarela, carboncillo, pero nunca o compartira con ninguén. Empezar a utilizar a ferramenta Photoshop e abrirme a publicar en Instagram permitiume ter un retorno da miña afección que nunca hasta este momento tivera. E gracias a eso animeime a publicar unha banda deseñada, Madia Leva. Para que non coñezades Twitch, é unha plataforma de streaming ou vídeo en directo con chat en tempo real, no que a xente pois pode dende ter conversacións ten conversas ata xogar xogos e comentalos. Pois eu vos invito a que escollades unha selección de xogos, de videoxogos, e os xoguedes e analicedes a representación e a diversidade neles. Como son as relacións entre personaxes, que é o que falta, como se podería mellorar. Se queredes ir un pasiño máis alá, a mí hai un concepto que me encanta, que é o de Game Jam, que é xerar prototipos ou xogos nun tempo en grupo, nun tempo límite, pero cunha temática moi concreta.
Por exemplo, neste caso a temática podría ser a igualdade e poderíades decidir crear crear xogos e unha canle de Twitch onde xogalos e ter conversaciones ao respecto deles. E que se podería facer con respecto ao tema? Eu creo que unha ferramenta imprescindible son os motores de xogo. Fai anos, a xente cando tiña que crear un xogo o tiña que crear dende cero, programación, arte, todos os elementos que o definen. Pero por sorte, a día de hoxe, os motores de xogo ou game engines permítennos construir sobre unhas bases predeterminadas. Eu, por exemplo, no meu último proxecto utilicei Unity, que é unha ferramenta gratuita, pero que require saber programar. Para vos, se queredes probar a facer xogos sen necesidade de ter coñecementos de programación, podedes probar motores como Game Maker ou RPG Maker ou Game Salad ou Core. Todos estes son motores que non requiren saber de programación. La estrategia comunicativa empoderadora que me gustaría traeros aquí son los memes. Como ya sabéis de sobra porque los consumís y los compartís todos los días desde Instagram a TikTok, los memes tienen esta capacidad preciosa de hacernos sentir identificadas con una realidad que vivimos e igual pasábamos por alto. Entonces, cuando eso pasa, decimos relatez o me siento atacada o soy literalmente yo. Y es que en esa capacidad de identificarnos de los memes también va incluido que podamos, de pronto, nombrar una realidad que vivíamos de forma individual y que ahora sabes que se vive de forma colectiva. Esta realidad puede ser, como en un TikTok que vi el otro día, que nos sintamos el main character o personaje principal de una peli cuando miramos de forma intensa por la ventana del autobús. Pero también puede ser que una imagen o un vídeo de este tipo nos esté hablando de situaciones de acoso, abuso o maltrato machistas que igual hemos vivido y hasta que no lo hemos visto en un TikTok no lo sabemos. Así que os animo a hacer memes contando lo que os pasa o lo que os preocupa porque vais a descubrir que no estáis solas. Me ha costado mucho elegir una herramienta porque Internet está llena de posibilidades maravillosas, de aplicaciones, de formatos, de softwares, de redes que consumimos y utilizamos habitualmente y a las que podemos darle un giro feminista. Pero os quiero hablar de una aplicación con la que yo y gran parte de la gente hace los memes. Se llama PixArt y es guay porque es un editor de imágenes que te permite meter efectos, textos y, lo mejor de todo, es que puedes introducir lo que se llama sticker. Por último, unha mensaxe. Os videoxogos son un medio que permite contar historias incribles con unha inmersión moi especial, unha inmersión única porque tes a interacción. Ao que pasa que moita xente ainda sigue crendo que os videoxogos son para un público moi concreto. Entón, creo que isto é como as series ou as pelis. Os videoxogos teñen xéneros, non é o mesmo un Final Fantasy que un FIFA que un Candy Crush Saga, que son xogos moi diferentes entre sí. Nos últimos anos, falando en términos de igualdade, a verdade é que hai moitos xogos que representan personaxes moi diferentes, pero queda un largo camiño por diante. E aí é onde, para poder crear xogos diversos, necesitamos creadores diversos. É onde vos agardo. Un consello para no contexto deste 8M, en todos os contextos, para usar nas redes sociais, eu diría apoiar sempre, ter unha visión positiva e apoiar sempre todas aquelas iniciativas que son afíns ou que podemos aportar algo bo. E non caer en debates estériles que non levan a ningún sitio e que é eso de alimentar o troll. A mensaxe que vos quero transmitir para este 8 de marzo é que sexades libres, que non pasedes ningún ápice, ningún tipo de violencia, que denunciades sempre este tipo de situacións, que non pensedes que é normal, porque non o é, e que, sobre todo, pois, eso, que sexades libres, que creedes, e que non pensedes que, por suposto, por unha cuestión de xénero se poden ter unhas cousas ou outras ou se pode acceder a uns sitios ou outros. O mundo é voso e tedes dereito e tedes que loitar por iso, non dedes un paso atrás, nós tamén non damos un paso atrás, así que eu vos animo a que sexades libres e que sigades na loita con nós. Me gustaría deciros que sé que es posible que os hayan dado mucho la chapa
con esta cosa de que Internet nos vuelve tontas o que perdemos el tiempo estando allí, y mi mensaje quiere ser el contrario. Internet puede ser una herramienta muy guay para encontrar a las chicas a las que seguir porque nos encante lo que hacen, o precisamente ser nosotras estas chicas, que compartamos lo que nos gusta, lo que hacemos y encontrarnos entre nosotras. Internet tiene que dejar de ser un sitio violento para nosotras, y eso pasa porque estas herramientas sean en sí más feministas, pero hasta entonces solo nos queda conquistarlas estando allí con alegría, con humor y con total tranquilidad. Xunto a un grupo de colegas empezamos con un proxecto que se chama Ollo Boi e que vos animo a coñecer. Un proxecto que escolma cada ano as mellores pezas cinematográficas feitas nas aulas galegas, pero que ademais, durante un par de días, en maio, permite que se xunte alumnado de todos os puntos de Galicia, artistas do noso cine e veciñanza de Boiro, e que se faiga unha peza de vídeo colectiva. O máis importante, lembrade que non se trata de ser mellor que a ninguén, senón de ter o mesmo dereito a expresar o que sentimos e de acadar a mesma visibilidade nas redes. Queda moito por facer, pero estamos a tempo. Anímovos a que este 8 de marzo creedes unha viñeta con algo que vos emociona e que a publiquedes en Instagram co cancelo 8M moito por facer.